A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Carballiño segue loitando polos dereitos da veciñanza. Convocaron unha nova manifestación para onte domingo, coa finalidade de facer ruido pola sanidade, e recibiron o apoio de preto de 300 persoas. Neste caso, fixeron un chamamento baixo o lema "Cantas pezas do puzzle queres perder?". Querían facer referencia á carencia de profesionais sanitarios, ao tempo de máis dun mes de espera para facer unha analítica, á falla dun segundo pediatra con praza ou o feito de levar máis dun mes con máquina de raios estropeada. Hoxe convocamos aquí a veciñanza do Carballiño co obxectivo de protestar por a precariedade que presenta hoxe en día o noso centro de saúde na comarca. Os servizos cada vez estánse vendo máis deteriorados, hai listaxes de espera para facer un análisis de mes e medio, topámonos con cupos orfos, eso quere dicir que hai persoas que non teñen ningún tipo de médico asignado, simplemente están redistribuídos entre os outros médicos, o que lo conleva tamén listaxes de 10-15 días para ter unha consulta. Seguimos na loita, non nos esquecemos por o noso segundo pediatra, que nos prometeron que ese concurso de méritos sería convocado hacia setembro, outubro deste ano, por parte do conselleiro. Entón, imos a seguir na loita para que se apremien os prazos, se convoque canto antes. Así como, bueno, o servizo de xinecoloxía, matrona, a máquina de raios, trouxeron unha para reparar a antiga e todavía é peor, entón queremos reivindicar, solicitar que nos manden unha nova como nos pertence. O obxectivo é manter unha reunión co novo conselleiro de Sanidade e poder trasladar estas deficiencias. Nesta loita están en constante apoio coas plataformas de Verín, Xinzo e a Limia, que loitan tamén polo servizo de pediatría, entre outras melloras. Temos contacto permanente con outras plataformas que están formadas en toda a provincia de Ourense, Xinzo, Verín. Estamos na loita para que os servizos non vayan a menos, para poder conseguir novos servizos para os nosos cidadáns. E, bueno, prevemos como accións futuras, entre unha delas, reunirnos co novo conselleiro. Co cambio de conselleiro, queremos que nos recimba, queremos que escoite as nosas demandas. De aí tamén esta manifestación, posto que a solicitude foi presentada xa hai máis dun mes, entón igual, dende a rúa, nos escoita máis que vía burocrática.